Estamos aquí para inaugurar un ciclo que vai ser completamente extraordinario. As distintas intervencións estacionais van ser en outros lugares seleccionados minuciosamente polo Colexio de Arquitectos para que vexades que non todo é barroco de placas, nin todo é que boten abaixo o edificio modernista do Castromil. Hai outro tipo de intervencións arquitectónicas que van co seu tempo. Para escribir outro final. Este é o primeiro concerto nun espazo habitable, un espazo habitado, un espazo civilizado pola arquitectura, que é o que temos aquí atrás de nós. 7 vidas para poder amar a mares. O dibuixiño é de Giorgio Grassi, un arquitecto neorracionalista italiano que seguiu as tendenzas con outra mocidade dos anos 60, fixeron un desafío extraordinario que foi procurar a simplicidade, a armonía de formas, a xusteza das proporcións, que unha cousa se axuste ao que é. Esta construción, se a vedes desde o aire, ten 4 torres e ten un corpo central. Estaba orientado a ser un edificio pedagóxico e está pensado para que cada torre teña unha aula extraordinariamente iluminada, que no corpo central haxa cuartos de servizo e haxa aulas que precisan de menos luz. E puxolle este alboio, que lle chaman en Italia loggia, perdendo ese capricho do arco de medio punto. A idea italiana é que estea aberta. E logo dixeronlle, sí, Grassi, pero aquí chove. Falando de armonía, de proporcións xustas e de talento, Guadi Galego e os seus abuxos. Para poder amar a mares. Gracias.